Como a actualidade demanda, hoxe a análise que fai en Marea da actualidade política pasa necesariamente por valorar o novo goberno que está tomando posesión nestes momentos en Madrid. Miren, desde Marea consideramos en primeiro lugar, positivo non, moi positivo, que por fin, despois de casi 9 meses, exista un goberno no Estado que non sexa un goberno en funcións, que sexa un goberno en plenitude de funcións e que, por lo tanto, poda tomar decisións que afronten os graves problemas sociais que está vivindo o noso país e o conxunto do Estado, que teñen que ver tanto coa desaceleración económica como o desafío climático, como tamén a luta contra a violencia de xénero, é dicir, as tres emerxencias que nos consideramos que son básicas afrontar desde un goberno que non pode estar simplemente como estaba hasta agora en funcións, non? Por lo tanto, esas tres cuestións que teñen repercusión no noso país e que atenazan tamén o conxunto da sociedade española, saludamos que por fin se vayan a poder abordar con plenitude de funcións e, por lo tanto, sin excusas de que hasta agora non se podía facer precisamente por esa interinidade. En segundo lugar, en Marea considera moi positivo que se fose capaz de alumear un goberno de carácter progresista en España. E digo isto, parecería unha obviedade, pero o certo é que desde o ano 2015 os números daban no Congreso dos Diputados para que pudese ser alumeada unha maioría de carácter progresista no Estado. E, polo tanto, quero recordar que chegamos a este momento tarde. A pesar de que cheguemos tarde, quero saludar isto, porque isto pode abrir a porta ao cambio político en Galicia. Se houvese en decembro de 2015 e a conxuntura xa daba para a conformación do goberno progresista no Estado, é posible que as eleccións autonómicas de Galicia no ano 2016 tuvese un carácter diferente, con uns resultados diferentes e, polo tanto, estuvésemos vivindo unha situación moi diferente en Galicia ao longo destes últimos 4 anos. Non puido ser así, nos agardamos que tanto Podemos como o Partido Socialista aprendesen a lección, desde logo en Marea aprendeuna, e, polo tanto, nos esperamos que isto seña a antesala dunha alternativa progresista para Galicia nas eleccións autonómicas deste ano 2020. Miren, sobre as expectativas de goberno, coñecidos os actores, nos pensamos que hai marxen para facer políticas progresistas se hai vontade. O feito de que haxa ministros ou ministras galegas debe ser considerado tamén, e así o vou dicir, rompendo unha lanza a favor de Yolanda Díaz, como algo positivo. E digo como algo positivo porque se trata dunha persona que coñece perfectamente cal é a realidade social do noso país, e por esa mesma razón deberemos de exixir desde o primeiro momento que se fagan políticas activas que revertan unha problemática social que existe hoxe no noso país. Este plus de responsabilidade que Marea atribúe ao feito de que haxa ministras galegas sentadas no Consello de Ministros e de Ministras, pois fará desde logo que miremos con lupa e estemos moi atentos, en primeiro lugar, a política de infraestructuras ferroviarias, unha planificación que xa saben que se fai a longo prazo e que ten que ter un reflexo nos orzamentos, a política de retorno da mocidade emigrada, algo no que o Estado ten moito que decir, e finalmente nunha transición ecolóxica xusta para os traballadores e traballadoras que están perdendo os seus postos de traballo na industria do carbón ou na industria electrointensiva. Ben, sabemos que o Consello de Ministros e Ministras ten voces que coñecen perfectamente cales son os problemas do noso país e, polo tanto, sería imperdonable que entre as 10 primeiras medidas do Goberno non estuvese poñer remedio á situación que están vivindo neste momento partes non menores da nosa sociedade. Nin Podemos, nin o Partido Socialista poderían dicir, cando viñesen as eleccións autonómicas, que non coñecían perfectamente os problemas de Galicia e que, polo tanto, non tuveron capacidade e posibilidade de actuar. Pero estamos diante dun goberno de coalición que se constituiu tamén con apoios externos, dado que acadou, entre outros, o sí do Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, sabemos que o BNG pon a súa rúbrica por medio duns acordos que o vinculan non solamente a apertura de goberno, sino tamén ao trazado de determinadas liñas políticas, algo que, desde logo, debería de ser saludado, pero xa nos fai albiscar a lixeira contradición que hai entre a intención do Partido Socialista e de Podemos de sacar adiante uns orzamentos para 2020 baseados no 19,
cando os orzamentos de 2019 eran notoriamente perxudiciais para o noso país en materia, nomeadamente, de investimentos. Na nosa opinión, o Bloque con esta situación adquire unha posición de febleza por un acordo que nos entendemos que é moi exiguo, e a cambio do cal perdeu completamente a súa posición moral de preeminencia na defensa exclusiva dos intereses de Galicia fronte a outros intereses alleos de partido ou de políticas estatais, posición que desde agora exerce en solitario a partir deste momento e como forza con representación parlamentaria en Marea. Ben, dito todo isto, pois nos desexamoslle a maior sorte a este novo goberno. Pensamos que os retos os que ten que facer fronte así o exixen, tanto desde a perspectiva democrática, da recuperación de liberdades públicas, coa derogación da lei Mordaza ou a despenalización da eutanasia, como a recuperación de dereitos sociais, como a derogación das reformas laborais, non dos aspectos máis lesivos, como veñen dicindo nos últimos tempos tanto membros de Podemos como do Partido Socialista, sino por completo reformas laborais como veñen reclamando unánimemente os sindicatos no noso país. E, por suposto, a consolidación de novos espacios de dereitos sociais e de dereitos políticos para que realmente a cidadanía poda vivir con plenitude o Estado social e democrático de dereito co que tantas veces se nos advirte a nivel constitucional, utilizando únicamente ese carácter constitucional a tempo parcial cando se trata de ir co látigo e non cando se trata de ampliar dereitos e liberdades. Se queren formular alguna pregunta. Sobre os ministros galegos, dixo que van a ter unha proposta en Galicia. Espera que sexa beneficioso ese Ministerio de Traballo para Galicia, en que pode beneficiar? Bueno, do Ministerio de Traballo dependen varias cuestións que para nós son fundamentais para as clases traballadoras de Galicia. A primeira delas son as reformas laborais, e nos esperamos do Ministerio de Traballo a derogación das reformas laborais. Eso é o que esperan Comisións Obreiras, a UGT e a CIGA, que son os tres sindicatos que prácticamente copan toda a representación sindical do noso país. Sería incomprensible que quen se reclama como ministra proveniente do movimento obreiro e defensora dos traballadores e das traballadoras non acometese como primeira tarefa do seu ministerio a derogación completa das dúas reformas laborais que tuveron lugar na última década en España. Como saben, a última delas de mao do Partido Popular e anterior do Partido Socialista. Estas dúas reformas laborais instauraron as clases traballadoras e nomeadamente a mocidade e tamén as mulleres na máis absoluta precariedade, chegando a falar nesta Cámara e no seu grupo e o grupo de Marea tamén na súa versión originaria falaba da dictadura da precariedade. Sería incomprensible que todos aqueles e aquelas que falaron de dictadura da precariedade agora non puxesen remedio a esa precariedade mediante a derogación completa das dúas reformas laborais. Ese pensamos que é un reto que non afecta exclusivamente aos traballadores e traballadoras de Galicia, sino tamén de todo o Estado, porque en Marea sempre tivo claro, nós non somos unha forza illacionista que se preocupe única e exclusivamente polo que acontece no noso país. Nos queremos a prosperidade e o benestar no conxunto do Estado español e, polo tanto, o noso discurso vai máis alá do que nos pode afectar, pero, desde logo, isto pasa por algo que nos afecta de forma especial, e a precarización das condicións laborais aquí tuvo varias consecuencias negativas. A primeira delas foi un efecto de desesperanza na mocidade máis nova, cun efecto saída de migración de carácter económico. Son verdadeiros exiliados de carácter económico todas as persoas menores de 35 anos, en número superior a 200.000 que salieron desde o ano 2008 de Galicia, e que, polo tanto, nós pensamos que teñen dereito a volver e teñen dereito a que este goberno satisfaga as súas expectativas de esperanza, as expectativas económicas que pasan necesariamente pola reforma das condicións laborais, non? E iso é algo que depende do Ministerio de Traballo. Nos confiamos en que esa seña unha das primeiras medidas, por non decir a primeira, debería ser a primeira realmente, e, por lo tanto, que estean en riba do Consello de Ministros próximamente. Esa é a primeira. A segunda ten que ver, como saben, ca nova regulación do sector eléctrico. A regulación do sector eléctrico ten dúas vertentes fundamentais. A primeira delas ten que ver co estatuto das electrointensivas. É necesario acabar co lobby das eléctricas para que o precio da enerxía en España, no conxunto do Estado, teña a mesma referencia para as electrointensivas que nunha parte importante dos países da Unión Europea,
onde o megavatio hora para as industrias electrointensivas ten un precio diferente, pero eso requiere, claro, enfrentarse a lobidas eléctricas. E despois hai outra cousa. Na regulación do sector eléctrico non basta con beneficiar as empresas, é necesario que os fogares se beneficien da baixada do precio da enerxía, para acabar en primeiro lugar ca pobreza enerxética e en segundo lugar para acabar cos precios abusivos que os lobbies eléctricos teñen fixados sobre as familias. Cada un de nos recibe un sablazo a final de mes con un importe que podía ser moito menor como consecuencia dunha regulación diferente ao sector eléctrico como existe en outros países da Unión Europea. Nos o único que reclamamos é ter eses mesmos dereitos que outros países, non? E iso é algo que pasa por unha regulación transversal nese Consello de Ministros e que, polo tanto, aparte afectando moi claramente as electrointensivas do noso país, teña reflexo tamén na continuidade do emprego en empresas como Alcoa ou como Ferroatlántica, non? Por poñer dos casos ben coñecidos.